Hoxe imos a ver ca axuda de Pepiño e maila súa profesora por que os flamencos son ás veces de cor rosa. E pregúntalle Pepiño a súa mestra: Mestra, mestra, por que os flamencos son ás veces de cor rosa? E respóndelle a súa mestra: Os flamencos son unhas aves fermosas e a súa cor rosácea depende da súa dieta alimenticia. O nacer son lixeiramente rosados. Este cor afírmase cando os flamencos aliméntanse de cangrexos, camaróns e cangrexos do río. Todos estes animaliños son de cor rosa e o flamenco colle esa cor ao dixerilos. Si comeran outra clase de alimentación, ese cor rosa sería máis suave. Entendiches, Pepiño? E Pepiño, que todo quere saber, pregúntalle a mestra de novo: Mestra, mestra, por que a garza sosténse sobre unha soa pata? E respóndelle a mestra: As garzas, ou igual que as cigoñas, teñen unhas patas longas e sen plumas. Por iso, o ter tanto as patas na agua fría, rematan por coller frío. De aí que para repousar ou dormir, esta ave zancuda meta na agua unha soa pata. Os paxaros cuyas patas non teñen plumas evitan pérdidas de calor durmindo cas patas dobladas e agochadas debaixo das plumaxes. A ver, valeuche, Pepiño? E senón, xa sabes, buscan un libro. Hai que estudar, Pepiño? Veña, Pepiño, hasta semán que ven. Xa sabes, estuda, aprender cousas.